Os traballos para a reforma da lonxa de Cambados comezarán no mes de abril. O proxecto, cifrado en 1 millón de euros, verá incrementado ese orzamento logo de que Portos de Galicia aceptase incluir nesa reforma o cambio das cubertas, tal como propuxo a confraría, o que se traducirá nun investimento adicional de 300.000 euros. Sobre todo polos temporales que hubo no mes de outubro e de noviembre, pois tuvemos algo de goteiras nas instalacións da lonxa e, bueno, xa que estaba o proxecto en marcha para a remodelación, pois consideramos que fixemos a petición a Portos. Bueno, hai que agradecer tamén que nos accederon a esa petición, non? Sobre os detalles dese proxecto falaron esta mañá o patrón maior cambadés e o delegado da Xunta en Pontevedra nun encontro que tamén asistiu, entre outros, o alcalde da vila. Na reunión, o opósito repasou as novas adquisicións feitas grazas a unha subvención da Consellería do Mar. Falar das subvencións que este ano a Consellería de Mar otorgou a esta cofradía, non? Foi unha subvención de 110.000 euros para o pesaxe e para das mariscadoras e, por tanto, creo que era unha necesidade que tiñan nesta cofradía. En concreto, a través desa liña de axuda, renováronse as máquinas clasificadoras da meixa fina e tamén se comprou un rotor para os elevadores. Ferramentas especialmente útiles, explica o patrón maior pro sector marisqueiro. Que é un sector que nestes momentos o marisqueo a pé, pois é o que máis está aportando á cofradía en tema de ingresos e temos que seguir apoiando ese sector porque, bueno, nestes momentos é a fuente principal de ingresos que ten a cofradía. Entonces, bueno, creo que con esta medida se renova unha maquinaria que xa que estaba quedando un pouco antigua, porque xa era maquinaria que tiña máis de 15 anos de vida.